min a parte que máis me gusta é cando che din que és unha privilexiada. Claro, porque a xente, que non quere dicir que a violencia en todo o planeta contra as mulleres ten que ver con que o día que naceron eran nenas, fala desde a Galicia tercermundista, desde unha disidencia extrema, si. Non é desde o privilexio que lle chaman dereitos humanos a un dereito á identidade, nun planeta, onde hai persoas, que naceron en campos de refuxiados, non teñen identidade. Non están en ningún rexistro. E fálano desde un país que sigue tendo persoas no Sáhara que naceron en territorio español e non teñen identidade, non teñen un pasaporte, non teñen os dereitos que temos nós por nacer en territorio español. Pero bueno, a privilexiada son eu, que o son, claro.